Gracias. Quería aclarar que non vamos a escoitar a presidenta da Maristela, Ángeles Sánchez, e agora imos escoitar a alcaldesa de Sobrado, María Jesús García Souto. Bueno, pois hoxe tócame a mí transmitir o orgullo que supón para o Concello de Sobrado contar con un artista de talla de don Nemesio García Carril. Compositor, director, docente, investigador, con unha trayectoria brillante da que podemos facernos unha idea pensando no que significa que chegar a tocar no Teatro Colón de A Coruña con só 7 anos. E que está chea de obras de grandísimo éxito, algunhas das cales tivemos o luxo de escoitar esta noite. Pero quero destacar algo que me parece moi importante: a súa perseverancia, loitando polo seu soño, pola música. Unha persoa que ten a capacidade de tocar case de forma autodidacta desde os 5 anos e de aprender piano e composición por correspondencia nun momento de total ausencia de medios debe ser un exemplo para nós e sobre todo para todos estes nenos que hoxe nos acompañan. Nemesio, que teñas sido capaz de acadar todo isto sen deixar de ser unha persoa sinxela, cercana e humilde, que conserva tantos amigos de todas esas etapas da súa vida, amigos que chegan a definirte, como decía Ángeles, como un anaco de ceo, prodúcenos un inmenso orgullo. Así que, moitas grazas. E moitas grazas tamén por haber feito o esforzo de vir vivir este día connosco. E, por suposto, non quero acabar sen dar a esta gran familia que é a Maristela. Por suposto, a súa presidenta e pilar fundamental Ángeles, pero tamén a todos os seus socios, mestres, alumnos, a todas as persoas que pasastedes hoxe por este escenario. Moitas gracias polo vosso traballo, por facernos disfrutar desta noite tan especial durante xa 9 anos e, sobre todo, grazas pola importantísima labor de dinamización social e de promoción de cultura que estades levando a cabo no noso Concello. Moitas grazas.